coidadoras maltratadas por empresas sen escrúpulos e gobernos antiobreiros, coas persoas maiores e dependentes como reféns. Un relato de loita, resistencia e dignidade fronte ao abuso patronal e as políticas antisociais do Partido Popular. Esta é a historia das mulleres valentes que lograron expulsar da súa vila, logo de 68 días de folga, o parasitismo de quen só pretendía explotalas. Óbolo Servicios Integrales. En febreiro de 2025, o Concello de Ponteareas, gobernado polo Partido Popular, adxudica o servizo de axuda no fogar á empresa pirata Óbolo por un prezo ridículo de 19 euros a hora. Isto, alén do historial delitivo desta sociedade con sede en Huelva, acende as alarmas das traballadoras. Tiñamos claro que o precio o que se sacaba a licitación non chegaba para cubrir os salarios das traballadoras. E cando se concedeu a esta empresa Óbolo, que foi a única que se presentou a licitación e ainda por riba baixando o precio, xa dixemos que era imposible. Se trata de unha empresa pirata que ha dejado tufo en todas las ciudades en las que ha estado. Que ademais, facendo unha consulta en redes, se veía que esta empresa tiña prácticas piratas no resto do Estado español, é unha empresa de Huelva. Hai que dicir que todo este tempo non puso o pé en Ponteareas. A razón de ser de Óbolo... As sospeitas iniciais cúmprense, dando inicio a abusos e ilegalidades continuas coa plena complicidade da alcaldía. Empresa que non está a respetar os dereitos dos traballadores e traballadoras. Chegamos a estar sin luvas para poder traballar, que é algo esencial no noso traballo, e ter que compralas nós do noso peto. Bueno, todos os meses reclamar en nómina que estaba os pluses mal, ou os kilómetros mal, ou incluso o propio salario mal. Sempre había algo mal con esta empresa, sempre habían fallos. Había dúas persoas que chegaron a traballar un mes sin contrato. Cando lle foron a pagar, o mes seguinte non cobrou porque non había contrato. Entonces, claro, había que reclamar por que esa persona non cobrou. Pois non cobrou porque non aparecía como traballador da empresa, non? Peor empresa que Óbolo nunca hubo. A finais de xullo de 2025 a situación faise insostíbel e xunto á batalla legal xorde a petición de rescindir a Óbolo. Porén, o goberno local segue instalado na complicidade e na negación. Vamos seguir pelexando polo que é nos. Nós como veciñas e traballadoras de aquí o noso trato foi máis ben de mentideiras e aí na porta do Concello a señora alcaldesa chamounos mentideiras, que iso era mentira, que nós sí que estábamos cotizando ben. Vos falades moito de faltas de respeto, verdad? Vos levades faltándonos o respeto a min e estas mulleres desde que sacastes un concurso a 19 con algo máis IVA. Avisámosvos o que iba a pasar. Mira, dígoche, señor Francisco Represas, cando lle dixen que non tiñamos luvas para traballar, avisar a coordinación. Eu, mira, perdón, coordinación sabe de sobra que non temos os nosos EPIs para traballar. Ya lo iré viendo. Sabes, así moi... Él dicía que contactáramos calquer problema, había que contactar con él, pero cando realmente lle dicíamos os problemas que había, pasaba de nós olímpicamente. Citamos a responsable de Servicios Sociais, simplemente pues, a concelleira negaba absolutamente todo o que lle estábamos contando. Ese mesmo día xa lle adiantamos que desde non haber resposta nos iríamos a unha folga definida porque era insostible a situación que tiñamos. O cúmulo de vulneracións en solucións á vista leva a unha convocatoria de folga desde o 26 de setembro, onde ante a ausencia física de patronal serán a alcaldesa Nava Castro e o concelleiro Francisco Represas quen se involucren persoalmente nunha campaña de descrédito contra as traballadoras. O que nos atopamos foi, pero desde o primeiro momento, unha campaña de desprestixio das propias traballadoras, é dicir, deshumanizar as traballadoras. Eles utilizaron tamén as redes para poñer aos veciños de Ponteareas en contra nosa. O concelleiro chegou a facer un parte diario da situación do SAF, todo efectivamente con probas manipuladas e manexadas por él. Chegaba a decir que todo o mundo se cobrara, que todo estaba arreglado, cando constatamos despois, mediante documentación, que, por exemplo, a empresa cotizou as diferencias das nóminas ao día 28 ou 24 de novembro. Él levaba dicindo 2 meses que estaba todo arransado. No mes de setembro, cando empezamos a folga, o concelleiro o primeiro que fixo, tras as denuncias de que nos habíamos posto, foi ir á oficina, e na oficina montar realmente unha oficina, porque non había nin bolígrafos. Entonces, claro, montaron unhas mesas, bolígrafos, material, guantes, de todo. Hasta en ese momento non tiñamos, bueno, pois moitos nin as batas, non? Nin zapatos. Pois xa levábamos unha semana cando os señores se dignaron a atender as traballadoras
do SAF. E despois, claro, a súa actitude coas traballadoras foron de déspotas, bastante cobrais, 1.200 euros. Bueno, animaladas de dito na cara, o señor Francisco Represas, nunha das discusións que se facía el solo, puxome así o dedito na cara. Nava Castro, iso xa era de outro mundo, iso foron déspotas total coas súas traballadoras. O sea, as faltas de respeto que sufrimos non ten nombre. Foron moi mala xente con nós. O que se atreve é a vir aquí a decirnos que nos van a botar a todas á rúa. Levábamos unha semana de folga cando se dignaron a falar con nós e entonces díxonos que se realmente estaban malas nóminas, puxo o traballador do Concello que fai as nóminas a correxer as nosas nóminas. E entonces sí viron que realmente non estábamos ni mentindo nin queixándonos por vicio. Viron que realmente estaba todo mal feito. A eles con todo iso sobrabanlle motivos para votar esa empresa, pero claro, o porqué non o sabemos. Esa empresa tiña que seguir aquí porque nos amenazaron que se a folga era para que Óbolo se fora de Pontareas íbamos a ter que estar aí 1 ano e medio porque Óbolo non se iba a ir de Pontareas. Non sabedes o que é solidaridade, nin empatía, ladróns dos cartos públicos. Hai que decir que eles utilizaron todas as ferramentas posibles, desde o decreto de servicios mínimos, da apertura de expedientes de sanción, convocar a asamblea das persoas que non estaban seguindo a folga para intentar reventala, é dicir, e esa situación sostela durante, foi desde finais de setembro hasta o mes de decembro, sostela por un grupo de traballadoras. Bueno, todas sabemos que en sindicalismo isto é dificilísimo. A pesar das presións, as traballadoras logran a plena solidariedade da veciñanza. Sucédense as concentracións diarias ás portas do Concello, accións de visibilización do conflito na axenda oficial da alcaldesa e intervencións nos plenos. O que realmente nos valeu é que tiñamos un apoio grande, a CIGAR sempre a nosa asesora Mercedes, non, con nós en todo, e despois as compañeiras e compañeiros todos que estábamos, non? É dicir, desmoralizabante moitas cousas, chegaba un día que decías teño que tirar a toalla porque a miña salud mental non dá pa máis. Entre todos apoiábamos, veña, vamos un pouco máis, que isto que teñen que irse porque teñen que facelo. Esa puta hostia que estamos resistindo e resistiremos. Un aplauso para todos. Bueno, tuvemos un conflito plenamente, eu digo que basado na ideoloxía, non? Só se pode entender dende o odio, non? Ao que supón a CIGA e o que supón a esquerda neste país por parte do PP. Hai que entender que Nava Castro pertence a unha familia, que foi, vamos a decir, casi caudilla neste concello. Ela é a herdeira dese xeito de actuar, ela entende que esta sala e que este edificio é da súa propiedade e que o resto dos veciños son os seus subordinados, non? A ela estalla a cabeza pensar que hai un grupo de traballadoras que poden facerlle frente e que teñen a capacidade de cambiar a súa política e o seu xeito de ver a veciñanza, non? Foi moi duro. Foi duro se estar diante da porta do Concello, gritar, pero que vivimos nós as 6 dentro dos despachos foi moi duro e nadie se pode imaginar todo o que vivimos dentro dos despachos nas reunións. Foi moi difícil. A finais de outubro, e tras a insistencia do Concello por manter a Óbolo, solicítase unha mediación ante o Consello Galego de Relacións Laborais que a empresa dilata semanas mentres a alcaldía continúa a presión. Na noite do 28 de outubro, as traballadoras deciden pecharse no Consello despois dun pleno no que o PP volve rexeitar a rescisión do contrato. Levamos 32 días en folga. Francisco, dime ti, mirándome a min, cantas veces fixeches ti folga na tua vida? Ningunha, verdad? Tú sabes o que supón no meu bolsillo 32 días de folga? Nin sabes, nin te importa, verdad? Rescatas a Óbolo, unha empresa que a día de hoxe non é capaz de firmar un acordo con puntos do convenio galego e do Estatuto dos Traballadores. Quero condicións dignas. Quero que extingas este contrato. Falo por min e por elas. Queremos a extinción de contrato xa. Vale? Vas a facelo? Non, verdad? Vale. Sabes que vai pasar esta noite? Que nós vamos quedar aquí, pechadas. Que che parece? Pareceche ben? Que as túas traballadoras estén aquí dormindo no Concello por algo que non fixeches. Non te ríes agora, rirvos agora de nós isto. Bueno, gracias, xa está, claro que xa está. Moitísimas gracias polo vosso respeto hacia nós, e hoxe vamos quedar de festa no Concello. Graciñas.
Unha acción que repetirán o 25 de novembro. Estábamos pechadas no Concello, que sepades, porque o PP non nos fai caso. Bueno, pois esa noite quedamos bastantes aquí. O problema foi pola mañán cando a señora alcaldesa entrou por esa porta como unha fiera. Mira como me puxa, mira como me puxa a cabeza. Que pasa? Claro, ela entrou por aí e xa foi hacia min, xa a cerrarme a ventana. E despois, claro, xa viu hacia outra compañera que estaba grabando, mal educada, quería levarnos as cousas, que isto non é unha cafetería, o sea, a atitude dela, isto era dela, non era do pueblo, non, isto é dela. E como era dela, nós non podíamos estar aquí. Obviamente, despois viu a policía local, Guardia Civil tamén, bueno, que ao final, pois, tuvemos que marchar daqui. A nosa intención era quedar hasta que se solucionara, pero non nos deixaron porque senón íbamos por calabozo. É como comprenderedes, temos familias e non podíamos. Esa mañán foi moi mala persona con nós. Chegado 1 de decembro, a loita comeza a dar os seus froitos. Como resultado da mediación, a empresa regularizaba o pagamento das nóminas e comprometíase sobre o papel a cumprir as condicións esenciais do contrato antes de finalizar o ano. Tras 68 días, suspendíase a folga. Pois nos tuvemos que solicitar unha mediación para sacar ao Concello da interlocución, porque senón era imposible. Cambiamos a nosa estrategia e dixemos, bueno, te vas a quedar, pero te vas a quedar cumplindo todos e cada un dos preceptos que di o convenio de aplicación. Que pasou? Nos sabíamos, éramos conscientes de que para cumplir o convenio facían falta cartos e que cos cartos que a empresa tiña, cobraba do Concello, non ia ser capaz de cumplir o convenio de aplicación. É dicir, demoslle continuidade ao conflito coa mediación da empresa e o tempo conseguimos que efectivamente a empresa, pois, de xeito voluntario se marchara de Pontareas. Informo que a actual empresa concesionaria do Servicio de Axuda no Hogar, a empresa Óbolo, presentou a solicitude voluntaria de renuncia á prestación deste servicio. O 27 de xaneiro, finalmente, Óbolo renunciaba ao contrato tras admitir que o prezo da concesión facía inviável o servizo, tal e como as traballadoras denunciaran desde o momento da adxudicación. Meses de conflito laboral que desenmascaraban, así mesmo, a un Partido Popular que se negara sempre a rescindir o contrato a pesar das graves vulneracións sufridas, deixando provisionalmente o servizo a unha empresa ponte que cumpre a legalidade e sacando a concurso unha nova licitación a un prezo superior. Valeu a pena porque a nosa tranquilidade ahora, de momento, de decir que temos unha empresa que si polo menos coordina e si polo menos tes uns servicios aos que ir, é diferente, non? E tes esa tranquilidade que dices, bueno, pois témolos aquí. Se os miramos, estuvemos reunións con eles como 3 ou 4, a outra empresa ni nos conocemos, solo por videochamada. Aprenderon desta volta a lección nese sentido, pois pasou dos 19 euros que foi concedido hai un ano a unha proposta de licitación de 27 euros a hora. Entendemos que con ese precio sí que se van a poder presentar máis empresas solventes. Debería de facerse unha licitación polo menos en condicións que podan garantir os dereitos das traballadoras. A loita das traballadoras do SAF de Ponteareas escríbese en mayúsculos na historia pola dignificación do sector dos coidados na Galiza, produto dun modelo privatizador e infrafinanciado co que o Partido Popular sume tanto persoal como usuarias na precariedade. Unha situación perversa fronte a cal existe unha alternativa, un sistema galego público de servizos de atención ás persoas que recoñece e revalorice os traballos de coidados como un piar central da sociedade, tan esencial para o pobo como incompatível coa lóxica do lucro capitalista. Que realmente sea un servicio público no que tú vayas e vayas a prestar ese servicio con ese cariño que realmente necesita a xente moitas veces, non? Que non teñen. Porque ao final somos de todo, somos un pouco psicólogos, somos un pouco enfermeros, somos un pouco de todo un pouco. Tens que porte nesa situación, ti tuveches un mal día, pero non podes chegar ali cos teus problemas a unha persoa que non necesita saber dos teus problemas, porque xa ten moitos, non? Entonces eu espero que isto algún día, con tanta loita, se chegue a dignificar e a realmente recoñecerse como debería de recoñecerse, non? Un traballo humanitario. ¡Calidad de